Bueno, pois eu son Adriana, son unha das animadoras daqui do Espacio Xove de Ourense e nada, vamos presentar un poquinho o que é a exposición deste mes, que é Mímesis, de Néstor Davis, que, bueno, que está dedicada, neste caso, ao mes de xullo, que é o mes LGTBIQA+. Con esta exposición o que queremos pois, é reivindicar un pouco máis os dereitos que teñen todas as persoas. Neste caso, pois, o noso compañeiro Néstor trouxenos a primeira parte da súa exposición. Estas zonas que son tamén da zona da Ribeira Sacra, donde é Néstor? Algúnas delas sí, ou outras, como podemos ver nas seguintes imaxes, son xa na costa. Porque esta soname moito a ser Ribeira, Ribeira Sacra. Que bonita. Home, hai que tirar sempre cara a terra. Sí, por suposto. Bueno, decir que esta vai ter unha segunda parte esta exposición, non, Adriana? Sí, agora a partir do 1 de xullo vamos ter a seguinte exposición. Néstor vai nos presentar e vai nos falar un poquinho do que é cada unha das imaxes e cada unha de que por que se inspirou, porque, bueno, esa imaxe, porque esta e non outra, e de por que a evolución dunha exposición a outra ao longo destes 2 meses. Moi ben. Convida a xente a vir aquí ao Espacio Xove? Sí, por suposto. Está de todo o mundo, todas as persoas estades convidadas a acudir aquí. Este é un espacio para vos, vale? Todo o que facemos é de balde. Se hai un artista por aquí que está convidada a vir e a presentar as súas traballos, as súas obras de arte, tanto gráficas como dicirlo, que todo é arte para mí. Sí. Entón, nada, estamos aquí, abertos todos os días, de lunes a sábado, de 8:30 da mañá a 9:30 da tarde, e nada, espero que veñades. Moi ben, moitísimas gracias, Adriana. Nada, Moitas grazas.